O Concello ourensán de Vilar de Barrio acolleu unha exposición fotográfica sobre o can de palleiro. O seu obxectivo é poñer en valor esta raza autóctona en perigo de extinción, que destaca pola súa fidelidade, intelixencia e capacidade de traballo. O can de palleiro procede dos antigos pastores de tronco indoeuropeo que se espallaron en distintos asentamentos coas sucesivas migracións. En cada lugar, estes cans evolucionaron da man do home para dar resposta ás súas necesidades. A raza galega comparte un orixe común cos pastores alemáns, belgas, holandeses, de Picardía e de Castro Laboreiro. O de palleiro é o máis vencellado ao rural en Galicia. O seu nome utilizouse moitas veces incorrectamente, ao confundirse cos mestizos, pero é unha raza autóctona galega e chamase así por unha razón. A explicación ben dada porque era o lugar onde o can no seu momento dormía. El durante a noite dormía no palleiro e pola mañá estaba preparado para ir colgando os pastos e o monte. Entón foille quedando un pouquiño o nome de can de palleiro. Sí que é certo que depois co paso dos anos ese nome parece que se empezou a diluir e se lle empezou a chamar can de palleiro a todas as razas de cans. Isto sucedeu porque comezaron os cruzamentos coas razas foráneas e as mesturas tamén lles chamaban cans de palleiro. Os cruzamentos indiscriminados causaron a redución drástica do censo da raza galega e hoxe en día segue en perigo de extinción. Está conceptuado que alrededor dos anos 50 e 60 a importación masiva de outras razas de cans, como pudo ser o pastor alemán, o pastor belga, e todas estas razas fixo un desplazamento da nosa raza canina galega. Isto ben dado moitas veces polo que falamos de que pensamos que o de fora sempre é mellor que o da casa. Entón, deixouse de usar o can de palleiro, destinouse ao mellor só ao cuidado da casa, ou quedarse en casa, se traía outros cans para diferentes traballos no rural. Co fin de intentar recuperar a raza, no ano 2001 aprobouse oficialmente en Galicia a regulamentación específica do libro xenealóxico da raza can de palleiro e o seu estándar racial. Un ano despois naceu o Club de Raza Can de Palleiro, a única organización autorizada e recoñecida pola Xunta no referido ao tratamento da raza e para xestionar o seu libro xenealóxico. Nós, desde a Comisión Rectora do Libro Xenealóxico, en conxunción co Centro de Recursos Zooxenéticos de Xunta de Galicia, somos encargados da propia levanza do libro. Nós o que facemos é, a todos os cans de palleiro que hai, que nos van solicitando a partir dos 8 meses, se lles fai unha valoración de raza, se comproba que non haxa ninguna malformidade non desexada, que o seu temperamento sexa o desexado, por exemplo, se hai cans moi agresivos, se apartarían porque non é un temperamento habitual do can de palleiro, e a partir de aí nos facemos un informe que se eleva ao Centro de Recursos Zooxenéticos da Xunta de Galicia, que é quen emite despois os pedigrís da raza. Desde que comezaron a traballar, hai máis de 20 anos, o número de exemplares medrou de xeito exponencial. Pasou duns 100 cans a redor de 2.500. Só nos últimos 5 anos houbo 1.000 animais máis. No club consideran que a raza está saneada, pero advirten de que queda moito traballo por diante. Por iso, seguen a organizar actividades para que se coñeza o can de palleiro, como a exposición fotográfica que acolleu o Concello ourensán de Vilar de Barrio. A idea da exposición é levar a lugares nas que hai pouca presencia do can de palleiro e visibilizalo un pouquiño máis, para que a xente se vaya familiarizando ca raza e así axuden a preservalo. Estas fotografías mostran a beleza do can de palleiro, un animal rústico e corpulento, de tipo lupoide, perfil recto, duns 37 ou 38 kilos de peso no caso dos machos e 32 ou 33 no das femias. Ten proporcións armónicas e diferentes capas. Estamos máis acostumbrados a ver quizáis a capa canela, que é a máis abundante de todas, pero temos 3 capas máis, a capa lobada, a capa negra e a capa chocolate. Neste momento non hai ningún can coa capa chocolate, porque o último desta cor morreu, aínda que se conservaron mostras do seu seme para intentar recuperala. No que atinxe o temperamento da raza galega, salientan a súa fidelidade, intelixencia e capacidade de traballo.
son cans moi fáciles de enseñar, moi dóciles, son un pouco desconfiados, eso vai no seu carácter pastor, pero son cans que valen tanto para traballo agrogandeiro como cans de garda, como cans que poden vivir con nós en calquera cidade, por exemplo. O can de palleiro é moi versátil, pero está xenéticamente predisposto a traballar co gando porque é un can pastor. No club creen que se debe aproveitar esta habilidade natural para introducir os cans nas granxas. Nos creemos desde o club que o traballo que se está a facer ten que ir moi vinculado tamén á nosa ganadería e á nosa agricultura. Por eso, o potenciamento do can de palleiro no rural galego. Foi onde naceu, onde creceu e é onde ten que conservarse desde logo. É o que fixeron nesta gandería ecolóxica, a Escarballada, situada no concello Ourensán de Laza. Alí decidiron probar cun can de palleiro para pastorear as súas vacas. Bueno, nos gustábanos moito porque temos unha amiga en Laza que é membro da Asociación de Raza de Can de Palleiro. Bueno, vimos a cadela que tiña ela, gustounos moito. Bueno, a través dela pois, solicitamos un exemplar de raza de can de palleiro. É a primeira vez que temos un can de palleiro e a verdad que nos gusta moito, é un can moi cariñoso, moi sociable. De momento é moi pequeniño porque ten só 7 meses e vamos ensinando e así a andar cas vacas e a vir con nós. Pero, bueno, penso que vai a ser bastante bo co manexo do ganado porque é moi obediente. Xa aprendeu a facer moitas cousas. O cachorro chamase Bowser e, como di Teresa, xa mostra moi boas actitudes para este traballo. Agora está a prepararse coas cachenas, aínda que nesta granxa tamén teñen vacas da raza nimiá. Temos 60 nodrizas repartidas en varios rebaños e nada, facemos venta de terneros en ecolóxico. Colaboramos cunha cooperativa que hai en Verín, que se chama Biocop, e, bueno, é o noso traballo. Na gandería Escarballada elixiron razas autóctonas tanto no seu can como no seu gando. Aseguran que traballar coas razas galegas ten moitas vantaxes. Sabes, estas vacas son vacas que están en semilibertad e podes estar entre elas, son vacas boas de manexar, son dóciles, bueno, algunhas veces costa acostumbrarse a elas ou acostumbrarse aos sitios, pero bueno, son vacas que van moi ben para o manexo en extensivo. Son animales que teñen moita rusticidade, adáptanse a moitos ambientes, pois, sobre todo aquí que está moito pasto abandonado, elas pois, traballan ben así, comen bastantes cousas que outros animales non comen, teñen menos enfermidades, son máis rústicas, máis resistentes, e, bueno, son, xa vedes, unha raza moi bonita, son casi de libro. Bueno, o rendemento é algo máis pequeno que o das outras razas, pero, bueno, a calidade da carne é moitísimo mellor que de outro tipo de razas. Bowser dedicarase a coidar destas vacas dentro de pouco. Polo momento está a familiarizarse con elas. Pois levámoslo con nós todos os días para cambiar o ganado ou para ir a ver as vacas simplemente. Vámoslo levando, vai camiñando comigo ou con outra persona que está na explotación tamén. Vamos manexando algo as vacas e vai el detrás de nós. O que pasa que hoxe, claro, aínda está aprendendo e aínda fai poucas cousas, pero, bueno, a nosa idea era que nos vai axudando a mover as vacas cando as cambiamos de un pasto a outro. O valor do can de palleiro como pastor ou de garda é incuestionable, pero ademais está dotado de gran polivalencia. Polas súas características morfolóxicas e de estabilidade psíquica, pode chegar a desenvolver múltiples funcións. Está máis que comprobado. Nos queremos chamar, temos o noso can de palleiro que xa ten unhas moi grandes capacidades e depois temos os que chamamos de moi altas capacidades, que son os que traballan en traballos, digamos, un pouquiño máis complicados, entre comillas. Temos agora o can de palleiro que se acaba de graduar como Garda Civil para a búsqueda de personas en grandes extensións, que agora mesmo está destinado no cuartel de Ourense. Temos unha can de palleiro que ahora mesmo está en Madrid con unha persoa invidente que foi xestionada e adestrada pola Fundación 11, do que estamos moi contentos, porque para nós é un orgullo que os nosos cans estén axudando a persoas con necesidades, e depois temos en diferentes lugares cans que tamén traballan como cans de terapia, en diferentes clínicas, tanto psicolóxicas como de rehabilitación e demais, que axudan as persoas e tamén aos nenos a avanzar pois nas súas dificultades, enfermidades e demais.
Para quen aprecie todas estas virtudes, o club facilita a información necesaria aos interesados en acoller un can de palleiro. O máis cómodo para calquer persona que queira un can de palleiro é, ou ben se coñece algún criador, falar con el directamente, ou senón por medio da página web do noso club, clubcandepalleiro.com, ali teñen un pequeno botón que é moi sencillo, pon faite cun can de palleiro. Cubren un pequeno formulario que se poñen en contacto con nós e xa lle explicamos todo o que é o proceso de acoller un can de palleiro. Decir que ahora mismo hai un poquinho de lista de espera porque, por desgraza, hai menos camadas ou hai menos cans que nacen dos que a xente quere, pero, bueno, é unha boa sinal de que o can de palleiro volve a estar valorado entre todos nós. Con esta boa evolución lonxe de Baixa Lagarda, no Club da Raza Can de Palleiro fíxanse uns retos de futuro ambiciosos. Para nós, o principal reto que temos agora mesmo, bueno, desde logo é seguir neste crecemento exponencial que está tendo a raza e desde logo que o can de palleiro volva a ser un can válido para o traballo e que volva a estar no máximo de explotacións agrogandeiras que hai no noso rural. Creemos que o can de palleiro foi sempre un can de traballo e ten que volver a ser ese can de traballo que tú vayas ás aldeas e o atopes pois pastorando as vacas, pastorando as ovellas, tamén defendendo do lobo, porque é moi importante tamén, moitas veces non nos damos conta, a propia habilidade que ten o can de palleiro na defensa contra o lobo. É certo que a hora de defender o rabaño sí que o mastín é moito máis hábil, é moito máis forte, é moito máis corpulento. Sabemos que o mastín anda en torno aos 90 a 100 kilos. O can de palleiro anda en torno aos 40, non? Que fai que teña menos peso? Fai que sexa moitísimo máis áxil. É o primeiro en chegar cando o lobo ven aos nosos pastos, é o primeiro en enfrontar o lobo e dalle esos 2, 3, 4 segundos, 10 segundos para que chegue o mastín e faga o seu traballo. Entón, o can de palleiro xa se recolle, volve co seu gando e sigue esperando e controlando que todo vaya ben. Xa sexa como can de garda, de pastoreo, de compaña, como guía, para terapias ou para traballar coas forzas de seguridade, o fin principal é que o can de palleiro deixe de estar en perigo de extinción. Consolidar a recuperación dunha raza, como din nesta campaña, tan nosa.